Ola a todos e todas, saúdos de Emilio Mogariños. Esta noite pasada entrou unha fronte e encontrámonos baixa influencia das baixas presións relativas. Temos unha borrasca centrada en Islandia que é o que máis nos influe agora mesmo. A fronte podemos observarla nesta imaxe do satélite. Debido a estes céus despexados, as temperaturas terán un alto rango de variación, sendo as diferencias de temperatura máxima e mínima moito máis amplas que cando o céu está coberto. Podemos ver o termómetro da nosa estación. A previsión de Meteo Galicia indícanos que imos ter choiva case todo a fin de semana, a excepción do domingo pola tarde, según a previsión de Meteo Galicia. A cantidade de choiva non será moi importante, con a previsión máxima para o sábado 9,8 mm, segundo tempo.com. As temperaturas irán de 7 graus de mínima a 13 de máxima. Os ventos serán de componente oeste, con rachas de 40 km por hora. A nosa previsión basease nos datos obtidos en Meteo Galicia, Almet, tempo.com e Meteofais. Saúdos dende o CPI, Conde de Fenosa de Ares e a gozar da continua primavera.